moita xente se preguntará por que en canto cruzamos a raya deixamos de escoitar os nomes máis tradicionais da semana en toda a península, luns, martes, mércores, xoves, venres, sábado. Empezamos a escoitar segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Pois algún dirá, oye, esos portugueses que son os tocapelotas, que ganas de decir o contrario que di pues, a maioría da xente en Europa, non? Os franceses di lundi, mardi, mercredi, os italianos lunes, di martedi, e incluso, pois, unha lingua, as linguas anglosajonas tan distintas das nosas, pois teñen un certo parecido, ou polo menos, eu non caíste na conta, pero Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ten un orixe moi semellante, e é que son uns nomes da semana postos dentro da cultura, os de abaixo, os das linguas romances, dentro da cultura greco-romana, os nomes dos non só dos planetas, sino dos deuses, non? Aos que se dedicaba cada día da semana, non? A lúa, pues en inglés dicen Monday, non? A lúa, o Mercurio, a Venus, a Saturno, e por que os portugueses lle dá por levar un pouco a contraria completamente desto, que levou a tal cousa? E bueno, pois a culpa, entre comillas, a culpa tuvo un santo que veu encima de lonxe, ¿no? San Martiño de Dumio, Martiño Dumiense ou Martiño Baracarense, ¿no? E antes de decir cale esa culpa, quen era Martiño de Dumio? Bueno, seguro que a maioría ou todos os que estades aquí coñecedes moito del, pero é interesante porque para mí Martiño de Dumio, que en algunhas cousas me cae mal porque foi o que máis puteou o cristianismo, e disculpademe a palabra así un pouco fina e pouco académica, realmente foi o que máis fixo porque acabara o cristianismo, e eu son bastante máis devoto de Prisciliano que de Martiño de Dumio. E estou convencido de que hoxe ten en moitos aspectos máis que decir Prisciliano que Martiño de Dumio. Pero, sin embargo, realmente recoñezo o papel importantísimo que xogou Martiño de Dumio realmente na cultura galaico-portuguesa, na identidade galaico-portuguesa. Pois, Martiño de Dumio foi un clérigo que veu para Galicia a mediados do século VI, polo 550, e un día, oye, e como este tipo que viña tan longe da Panonia, o que agora Hungría, a santo de que veu a parar aquí? Pois veu a parar aquí pola mesma razón que os misioneiros se moven por todo o mundo máis que ninguén. E aí hai un primeiro signo de respeto e de admiración. Móvense movidos por unha idea, convencidos de que teñen algo valioso que transmitir e queren yo levar a xente. Martiño de Dumio foise da Panonia, foi a parar nada menos que a Palestina, Xerusalén, pralo, e el quería coñecer o monacato. Fixádevos xa unha primeira relación, recordades quen fixera máis de 100 anos antes, 150 anos antes, quen fixera un viaxe semellante, recordades? Exeria foi daqui, da Galicia, foi ao cercano Oriente para coñecer o monacato. E quen mandou a Exeria? Estou convencido de que foi Prisciliano, porque o proxecto que el tiña por unha parte dun estilo de comunidades aquí polo século IV e comunidades de leigos e ao mesmo tempo de religiosas, de célibes, tiña un estilo que el quería coñecer algo semellante que se estaba facendo lonxe, non aquí. Cando eu dou algunhas conferencias de Prisciliano, unha das cousas que digo, unha das cousas que non saben nin siquiera os historiadores da Iglesia, é que Prisciliano é un dos pais do monacato occidental. Eu teño clarísimo.
De feito, Martiño de Dumio veu aquí, entre outras cousas, para acabar con monacato priscilianista, porque era pois eso moi herexe, e encima eran mosteiros dúplices, as monxas, os monxas, toquietos, fino. E el veu para instaurar aquí un tipo de monacato máis coa ortodoxia da Igrexa Romana, e eso foi o que se convertiu o mosteiro que el fundou en Dumio, non? O éxito foi tan forte, fixadevos que dixo no ano 550, que en poucos anos o arzobispo de Braga fixo un obispado novo para que Martiño de Dumio poidera realmente ter un poder eclesiástico para expandir as súas ideas. Realmente nada se fai sin un pouco poder. Si podemos facer algo é porque temos ese poder que oxalá sexa para todos o máis democrático posible, ¿no? Entón, Martiño de Dumio, todo eso que el quixo constituir no seu mosteiro de Dumio, despois como primeiro obispo de Dumio, empezou a espallalo, o mosteiro tivera unha importancia, un eco en todo o Occidente, particularmente porque eran moi bos copistas. Antes da invención da imprenta, se había libros é porque había xente que con primor e con cuidado se dedicaba a copiar os libros, e eso facíase sobre todo pois isto nos primeiros mosteiros e despois ao longo de toda a Edade Media. Entonces, eso deu un prestixio a Dumio e, por tanto, un prestixio a Martiño de Dumio. Enseguida, cando morre o arcebispo de Braga, a quen nombran arcebispo de Braga? A Martiño de Dumio, ao obispo desa pequena diocese que era Dumio. E entón, Martiño xa como arcebispo de Braga, entonces el sí que sinte que ten moita máis capacidade para levar adiante os seus proxectos de evangelización. Cal era esa evangelización? Pois a cristianización do reino suevo. Non porque antes non foran cristianos, sino porque antes eran herexes. Primeiro foran priscilianistas, despois foron arrianos, e entonces el foi, o por eso se lle chama o apóstolo do suevo, ¿no? O que consigue. E isto que ten que ver co que hoxe estamos celebrando aquí? Pois o que ten que ver é que no primeiro concilio de Braga, 563, unha das cousas que consigue Martiño de Dumio que se implante é unha bella teima súa, que era precisamente o feito de que os nomes da semana deixaran de ter os nomes dos deuses pagáns e volverán á auténtica tradición cristiana. Recordades que os cristianos, en canto tuveron algo de poder, en canto cae, digamos, o paganismo do Imperio Romano, e con Constantino, sobre todo con Teodosio, se implanta o cristianismo en toda a Europa que pertenecía ao Imperio Romano, o primeiro que fan é cambiarlle o nome pagano por excelencia, que era o do Dies Solis, o Sol, e que era o día do emperador por excelencia, polo que era, para os cristianos, o día máis importante, que era o domingo, o Dies Domini, a Dominica, non? O día do Señor, é dicir, o domingo, porque, digamos, que a resurrección de Xesús é como o triunfo da vida sobre a morte, o triunfo da luz sobre a escuridade. Despois convertiron o sábado, que era dedicado a Saturno, que os ingleses siguen co Saturday, non? Polo peso que tuvera o xudeo-cristianismo, a importancia do sábado, Xesús era un xudío, por tanto, guardaba o sábado, e na tradición xudeo-cristiana a importancia do sábado foi importante. Entón, ainda que é parecido, e parece que non ten nada que ver o día de Saturno que o día do sábado, ¿no? E os outros días, Martiño de Dumio, en De Correcione Rusticorum, que seguramente sabedes casi todos, que é un dos libros máis importantes de Martiño de Dumio, é un libro escrito para educar a xente frente ao que ele chamaba a supersticións, ¿no? A supersticións, ignorantes.
En honor a verdade, hai que decir que a corrección dos rústicos non é un desprecio polos analfabetos da xente do povo, senón el estaba convencido de que a superstición non axudaba a que a xente realmente vivira en cristián, sino que seguira moi atada ás vellas supersticións. Entón, entre as vellas supersticións, no que consideraba Martiño do Dumio era o feito de dedicarlle un día a Mercurio, outro día a Marte. Mercurio, sabedes que era o deus dos negocios, é dicir, o día, digamos, festivo por excelencia, era de feito, pues, non se traballaba, non hai que acabar con eso, e o Xoves, non digamos, dedicado a Júpiter, non, hai que, si queremos cristianizar a este povo, convencido de que o cristianismo realmente é boa cousa, non? Si queremos cristianizar este povo o que ten é que deixar de adorar aos bellos deuses, dedicarlles o seu día e vivir realmente en cristiano. É dicir, esa semana que empeza o día do Señor e que as feiras, coa terminoloxía da liturxia cristiana, porque isto de feira é a terminoloxía da liturxia cristiana nos antigos misales, ven así, non? E debían de chamarse segunda feira, terza feira, cuarta feira, quinta feira. Hai un texto de Correcione Rusticorum que é moi expresivo, moi simpático, que volo leo e creo que xa remato. Cando o Deus omnipotente fixo o ceo e a terra, creou a luz, que mediante a distinción das obras de Deus tivo sete veces a súa rotación. En primeiro lugar, fixo Deus a luz, a que chamou o día. En segundo lugar, fixo o firmamento do ceo. En terceiro lugar, a terra separada do mar. En cuarto lugar, foron formados o sol, a lúa e as estrelas. En quinto lugar, os animais cuadrúpedos e os volátiles. En sexto lugar, foi formado do barro o homem. No día séptimo terminou todo o universo e a súa ornamentación e chamou no Deus o descanso. E a que foi a primeira entre as obras de Deus, tendo sete veces a súa rotación, pola distinción das súas obras, chamouse semana, septimana, ou sete días. Que tolemia, di Martiño, que tolemia que un home bautizado na fe de Cristo non celebre o día do Señor en que Cristo resucitou e diga que garda o día de Xúpiter e o de Mercurio e o de Venus e o de Saturno, que non son donos de ningún día, sino que foron adúlteros e magos e malvados e morreron de mala maneira no seu propio país. Pero, como xa dixemos, baixo a forma destes nomes, os homes necios veneran e honran aos deuses. Este era o plantexamento misionario de Martiño de Dumio, que, gracias a ser arcebispo de Braga, como os decía, conseguiu que no primeiro concilio de Braga todos os obispos, co apoio do rei suevo, dixeran, pois, a partires de hoxe, nos nosos territorios, os días vanse empezar a chamar segunda feira, terza feira, cuarta feira, quinta feira. E preguntaba Eduardo, pero, dixiñe, bueno, isto foi posible, polo menos no seu momento. Non vou a contar ahora os avatares que tuveron despois, porque desapareceron e volveron a aparecer precisamente xa especificamente só nos territorios de Portugal. Eu creo que isto foi posible polo peso cultural e político que tiña San Martiño de Dumio como home inteligente naquel imperio cristiano. Entonces, claro, o remate é temos aí unha denominación dos nomes que nos une particularmente aos nosos irmáns portugueses e con eles a todo o mundo enorme de millóns ao mundo da lusofonía. Como non ser inteligentes para recuperar, sin despreciar a ninguén, porque eu cando fago amigos non quero decir que rompa e me vai a enfrentar a outros, pero para recuperar realmente eses vínculos cos irmáns portugueses en moitos aspectos tan vapuleados, tan rotos, tan... Eu realmente me pareceu unha idea excelente vosa e encima, oye, aos curas que son os que máis predican todos os domingos, por tanto os que teñen máis ointes que ningún miten, si conseguíramos convencerlos, oye, volvemos a chamarlle os días
polo santo nome de Feira, máis que polo nome pagano. Entonces eu creo que aí é inteligente utilizar as posibilidades, as forzas que temos.